Señor Tellado, esta última parte que usted nos recitó, a verdade, foi absolutamente poética. O que sucede é que usted, como a min, sabe o que pasa en Ferrol. Sabe o que pasa. E decir o que acaba de decir nesta casa, e facer o discurso que acaba de facer xogando co pasado, coas responsabilidades, que foran de quen foran, da igual, vostedes gober... Vostedes gobernan dende hai máis de 4 anos e gobernan con maioría absoluta en Madrid, señor Tellado. Poden facer canto desexen. O problema, señor Tellado, é que para vostedes o sector naval non solamente non é estratégico para Galicia, senón que é un obstáculo e están dispostos, como acaban de facer no pasado orzamento do Estado, a cargarse ese sector en deferencia a outros sectores e outros negocios que están facendo no seno da Unión Europea. Esta é a realidade, señor Tellado. E a realidade, ademais, é que a súa estrategia é de longo recorrido, xa que queren cargar dos poucos sectores industriais que temos no país, para dese xeito cargarse tamén o sindicalismo de clase e dese xeito, como están facendo coa negociación do vixente convenio colectivo, arrasar cos dereitos da clase traballadora que conqueriu, por certo, loitando incluso con sangue na cidade de Ferrol, como vostedes saben. Esa é a estrategia de longo recorrido do Partido Popular. Calquera que leera o orzamento do Estado do pasado ano sabía que a piqueta estaba posta para demoler o sector naval en Ferrol. Sabía. Señor Tellado, ten razón vostede. Levamos 7 anos executando os contratos que outros conseguiron, non vostedes. Leva Feijó 5 anos no goberno da Xunta de Galicia. Eleva dende o día 20 de novembro do pasado ano o señor Mariano Rajoy e vostedes non somente non conseguiron ninguna carga de traballo, señor Tellado, acaban de perder, como sabe, algo bastante forte para Ferrol como era, o buque logístico para Noruega. Un contrato que estaba aí, enriba da mesa, e nin siquiera tiveron a cintura política de acabar ese contrato para a nosa cidade. E efectivamente, eu estou sorprendida, señor Tellado, non minta. E vou a decir que non minta, sí, yo vou a decir, señor Tellado, mire, a empresa Navantia xurde despois de Izar cando gobernaba o señor Aznar. Gobernaba o señor Aznar. Lembra aquel debatiño que estábamos vostede máis en, o señor Pérez Fernández de Mesa, no que lle deron entre axudas, se me dirín, dice, axudas, daquelas a Izar Fene, Izar Ferrol. Esa foi a súa catástrofe. Navantia Fene, Navantia Ferrol, ten o sello do Partido Popular, non do Partido Socialista, e eu non milito nas rinlegas do Partido Socialista, pero non se pode vir aquí a mentir. E vostede acaba de mentir, señor Tellado, e acaba de mentir, ademais, sabendo, certamente, que claro, que este xoves vai haber unha grande manifestación, vai haber irrupción no pleno da cidade de Ferrol, e sabe ademais, señor Tellado, que están pasando fame, sabe perfectamente que en Ferrol non hai futuro, e sabe perfectamente que nese calendario de movilización tamén van a chegar os traballadores aquí, señor Tellado. Fame, e vostedes non teñen ningún tipo de solución. Vou a dar algúns datos, mire, que supoño que o conhecerá, senón o señor Fariña, seguro que tamén os conhece, porque os sufre. Mire, en Eres, Clece, Maesa, Acción Ofene, Electrorraima, Casormán, Dinaín, Indasa, Suma e Sigue, en Concurso, Taen, Citroën, Leirosa, Tecnimo, Turmoil, Artesio Telecom, Suma e Sigue, prácticamente todas, señor Tellado, sei que o sei, que o saben, vinculadas ao sector naval. Fame para a comarca de Ferrol Terra, porque saben que nos dependemos estratégicamente da construcción naval. Pero, mire, o que máis me preocupa da súa intervención é o xogo coas palabras. O xogo coas palabras. E, mire, estamos partindo dunha grande falsedade. Dunha grande falsedade. No caso de que eses contratos con Pemex que se cheguen a licitar, e no caso, porque eu non sei por que o señor Feijó nos di que nunha licitación pública vamos a gañar un concurso, non o sei, é que é alucinante, pero no caso de que fora así, que gañásemos ese concurso,
discurso, señor Tellado, están mentindo, mentindo. Vostedes sabe que na Bankia, no momento que entra un proxecto de un flotel ou do que... Déxeme falar, que se estou equivocada, vostede poderá rectificarme. E se eu minto, os traballadores mañán saberán que eu minto, esté tranquilo. Pero por mi madre, que no momento que se licita a construcción dun flotel nos asteleiros de Ferrol, precisamos como mínimo para cortar chapa, esa chapa de que falou o señor Montoro, o señor Conde, que non está aquí, un ano, señor Tellado. E sabe o que pasa, señor Tellado? Que nos quedan 30 días de traballo. Non hai máis traballo en Ferrol Terra, señor Tellado. Que facemos, ainda que nos axudique en novembro o contrato? Que facemos? De que comemos, señor Tellado? Que facemos coa xente da nosa cidade, da nosa comarca? Este é o tema, señor Tellado, é que ainda que mañán vostedes no orzamento da Xunta de Galicia licitasen ou consignasen as partidas necesarias para o dique flotante, señor Tellado, o drama da comarca de Ferrol Terra é que non hai carga de traballo, señor Tellado, é que non fixeron nada, señor Tellado, nada de nada. E o máis grave, ademais, señor Tellado, é que no caso da construcción do flotel, supoño que o saberá, habería traballo para 400 operarios e operarias. Sí, señor Tellado, sí, non xoguen máis, non mintan máis. E non sei se sabe tamén que na Bankia Fene, onde temos esa rúa pórtico magnífica, que vostedes queren convertir nunha paisaxe industrial, non sei se saben que o que están facendo os compañeros e compañeras ali é traballos de formación. Lamentable, señor Tellado. Ese é o seu modelo industrial. Ese é o seu modelo industrial. O gallá mañán teñamos licitado o contrato de Pemex e o gallá mañán a comarca de Ferrol Terra e a comarca de Vigo teñen adxudicados os dous flotéis. Pero volvo ya a decir que non arranxo o problema de Ferrol Terra. Volvo ya a lembrar que acaban de perder a adxudicación do megabuque de Noruega. Esa é a súa cintura comercial. E volvo ya a decir que se tiveran algo de que presumir, señor Tellado, terían a valentía de pasearse cos seus consellers e o presidente da Xunta de Galicia pola cidade de Ferrol. Lembra hai un ano como se paseaba o señor Feijóo con un séquito prometendo, e ademais os traballadores e traballadoras semella que lles creeron, que lles deron a maioría absoluta, e presumindo dese magnífico contrato de flotéis, despois flotéis, pero ao principio eran dous quimiqueiros, 14 gaseiros, ou ao revés, dous quimiqueiros e 14 gaseiros, xa non sei cantos eran, unha barbaridade mentindo a nosa xente. Por tanto, señor Tellado, eu creo que isto é pouco serio, e concordo coa compañera Dan, é moi pouco serio que aquí hoxe, non sei se con unha televisión de plasma, nos está seguindo o conselleiro de desindustrialización do noso país, seguro que sí, pero é lamentable que nin por deferencia, diante dun dos problemas máis severos que ten, seguramente dos máis importantes do noso país, Galicia nin siquera teña deferencia de estar aquí escoitándonos. Entón, a pregunta é, que imos a facer en Ferrol, señor Tellado? Xa que aquí defendeu tan ansiosamente ou reprochoune con tanto ansia ao Partido Socialista a súa xestión. Van a consignar no orzamento que ven, tanto na Xunta de Galicia como no Estado, as partidas necesarias para, en primeiro lugar, construir o dique flotante? É moi sinxelo. Contesten esta pregunta. Van a consignar as partidas necesarias. Van a levar algún tipo de política comercial que, repito, encha de carga de traballo os diques da nosa cidade. Volvo a decirle, señor Tellado, e remato en cumprimento exhaustivo ao tempo, que efectivamente en 30 días van a arder Ferrol, porque a xente, cando non ten para darlle de comer os seus fillos, sí, señor Agustín Bamonde, vostedes se autorizan, pero violencia é non ter para darlle de comer os seus fillos. Eso sí que é violencia. Violencia é ver como nas colas que osaba o señor Tellado do Concello de Ferrol e o seu alcalde a xente pide para comer. Esa é a realidade da nosa cidade. Eso sí é violencia. Eso sí é violencia. E cando unha nai ou un pai non ten para darlle de comer os seus fillos, fai o que seña necesario. Por tanto, señor Méndez, aclararas esas veleidades do señor Tellado,
por supuesto, Alternativa Galega de Esquerda vai a votar esta iniciativa y, por supuesto, esperamos que el Partido Popular se tome en serio esta